Decidimos este curso abordar o tema das conserveiras e baleeiras na vila de Cangas. Aborda moitos temas. Primeiro, recollida de testemuñas. A través desas testemuñas, a idea é recoller léxico. Avoa, que facías aquí en Mazón? Podes ir a empacar, podes ir a limpiar, podes ir a limpiar bonito. Mentras que facíamos as entrevistas tamén íbamos preguntando palabras que non entendíamos para explicar despois en clase. Dar servizo era cando as rapaciñas pequenas empezaban con 13 ou 14 anos e non estaban aseguradas, non podían traballar nas máquinas. Entón iban dando os panos para secar as anchoas ou os estropallos. Empacar, que é o que facían cando para meter os peixes nas latas e cerralas. E había unha persoa logo que as pesaba por se tiñan peixe de menos ou de máis. Traballar ao marraxo significa traballar sen parar. Por exemplo, ti onde te mandaban traballar normalmente? En una máquina de cierre, a cerrar latas. Era difícil ou era fácil? Moi fácil non era, era bastante complicado, porque a máquina tiña que cerrar, aceitar e poñerlle a tapa á lata e todo. Tiña que facer toda a máquina. E ti tiñas que estar moi pendiente para facer esas cousas. Unha das actividades que se deseñaron para o proxecto foi a creación dun blog. En o escunchador á lingua chámase así porque escunchar significa quitar as cunchas e nós, para crear o blog, tivemos que coller as cousas máis importantes, quedábamos co léxico para que non se perdese. E o que estamos facendo realmente é escunchar, é dicir, ao investigar estamos sacando a cuncha e chegando á cerna, á esencia da lingua. É interesante aprender estas palabras porque pódense perder e agora nós as vamos saber e podemos poder ensinalas. Tamén é algo interesante porque é a historia do noso pobo que cando seamos maiores podemos contarlle a nosos fillos e aos nosos netos. Ben falado. O que non está nin quente nin frío está... Mono. Os libros teñen moitas. Páxinas. Póñense nos pés pra non telos fríos. Calcetíns. Ves que sabes. As baleas barbadas non teñen dentes, senón unha especie de enormes pentes que fan de filtro. Cando abren a boca meten dentro todo o que poden e ao pechala sai a auga e quédalles dentro o sólido comestible. As barbas das baleas son de queratina, igual que os cornos e as uñas. É unha sustancia dura pero elástica. Por iso, antes de que se inventase o metal laminado ou o plástico, das barbas das baleas facíanse as variñas dos paraugas ou dos xustillos. Por iso, ás variñas dos paraugas aínda lle chamamos baleas. A cría da balea chámase baleato. Así que xa saben de onde vén o apelido galego Baleato, un apelido que está moi centrado en Santiago e na comarca Val do Dubra, Tordoia, Trazo e Oroso. Como ven, son concellos que non son mariñeiros, o que indica que o apelido orixinariamente debeu de ser un alcume, pero iso en tempos moi remotos, porque en 1349 xa en Santiago había un notario que se chamaba Xoán Baleato. Abur.